Ai, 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 ai. Hoxe é o vídeo 40 e temos un vídeo preparado. Imos facer un top 40, ou sexa, unha listaxe sobre cancións de videoxogos. Quieto aí! Non estarás a facer unha lista no YouTube sen avisarme a Pero, min? Fran da Globeira, que tal? Que fas ti aquí? E por que me falas mirando a cámara tamén? Pois isto é Recuncho Gamer, e aí vai a lista coas 40 mellores cancións dos videoxogos. Antes de comezar, avisar que o criterio nesta lista terá en conta o seguinte. Só poderá aparecer unha canción por xogo, como máximo dous xogos da mesma franquía, e só dúas veces un mesmo compositor. En este caso só teremos en conta composicións feitas a propósito para o xogo. E unha vez tido esto presente, imos coa lista. 40. Ristar. Opening theme 2, Pray, Pray, Play. Ristar intentou ser o relevo de Sonic e quedou en nada, pero sí que é un excelente xogo de plataformas cunha música brillante e que nos trae esta carta de presentación. Trátase dun dos mellores usos do chip de son da Mega Drive. No número 39, Space Channel 5, Coco Tapioca e The Huge Dancer. Este xogo de baile de Tetsuya Mizuguchi conta cun tema principal que existe de 1966, que é Mexican Flyer. Pero todo o xogo rebosa funky e outros ritmos bastante bailongos. Número 38, Phalanx, Staff Roll. Este xogo de matamarcianos ten unha xoia reservada para quen chegue ao final. Nos créditos aparece esta balada melancólica e moi agradable. 37. International Victory Goal, Everyone's a Hero. Este xogo da Sega Saturn contou cunha banda sonora do que foi encargado do son da franquía de Sonic durante máis de 10 anos. Cando rematábamos unha liga, soaba esta peza con guitarra baseada noutra das melodías que soaban durante os partidos. 36. Saturn Bomberman. As fases do Master Game. Jun Chikuma foi o baluarte da música desta saga e neste caso ca Saturn puido explotar ben as posibilidades grazas ao formato de CD de audio. Un xogo con bastantes melodías simpáticas, pero que nesta ten un cénit e unha trascendencia que é moi interesante. 35. Enemy 0, Enemy 0. O xa coñecido compositor Michael Nyman, por exemplo del piano, compuxo a banda sonora deste xogo que ten moitas reminiscencias de Alien. Foi convencido para facer a banda sonora tras unha visita a Xapón. 34. Undertale Megalovania. O home orquesta Toby Fox, neste caso no amplo sentido da palabra, encargouse da banda sonora do xogo en xeral. Este Megalovania é o punto máis destacado desta banda sonora, con reminiscencias aos 8 bits. 33. Castlevania 2 Simon's Quest Bloody Tears. Falábamos de 8 bits e aquí temos un expoñente deles. Esta banda sonora de Nintendo exprimía as catro canles que tiña a consola. Unha peza bailable pero que mantén eses toques góticos e barrocos que tamén ten esta saga de vampiros. Queda Bloody Tears como unha das pezas máis recoñecidas da franquía. 32. Super Mario Land Overworld Theme. A única aparición de Mario nesta lista vai ser na súa versión de Game Boy, xa que neste caso paréceme un tema moito máis nostálxico e que evoca moito máis o ir descubrindo ese mundo que nos trae o Mario. Aínda que tampouco perde ese toque simpático desenfadado que ten toda a franquía. Atentos a Hirokazu Tanaka, que volverá a aparecer tamén con outro tema para Game Boy. 31. Shadow of the Colossus, Revived Power. É moi difícil quedarse cunha soa das pezas que fixo Kou Otani para este Shadow of the Colossus. Así que quedámonos nunha das máis vitalistas que sona durante un dos 16 asaltos a Colossus. Un xogo cunha forte personalidade pola seu plantexamento e que se reforza con esta banda sonora que tamén ten identidade propia. 30. The Witcher 3, The Volven Storm. A vasta banda sonora deste aclamado xogo de CD Projekt, antes de Cyberpunk e cousas desas, deixábanos este momento metamusical no que escoitábamos nunha taberna esta peza interpretada por unha das personaxes. You flee my dream come the morning. Your scent E recolle certas reminiscencias do folk europeo. 29. The House of the Dead Ending Theme. Tras tantos disparos contra zombis neste arcade de Sega, chegan ao seu final cun peche épico. Mágoa de que os instrumentos non acompañen de todo, pero volvemos ter eses pasaxes que tamén tiña o Bloody Tears de Castlevania, con notas alternadas bastante rápido. 28. Wind Arms, Misión 6. Este xogo de avións da Sega Saturn non é moi coñecido, pero contaba con certa epicidade na súa música, sobre todo nesta última misión Que nos acompañaba esta banda sonora como unha carreira para lograr a nosa meta. 27. Skies of Arcadia, Blue Rose Ship. Este é o tema que soaba neste RPG de Dreamcast cando queríamos explorar o mundo entre localización e localización. Como detalle curioso, era unha música que mutaba e cando nos achegamos a según que rexións cambiaba a instrumentación, como podemos atopar agora, con estes tintes arábigos. 26. Xenosaga 2, Communication Breakdown. Non, non ten que ver con Led Zeppelin. Yuki Kajiura, unha clásica compositora para animes, atreveuse ca segunda parte desta franquía e neste Communication Breakdown ten un dos seus cumios, no que mistura orquesta, coro e unha percusión electrónica que fai que o tema camiñe e manteña a tensión e a epicidade que precisa o xogo nese momento. 25. Beyond Two Souls, Jodie's Suite. Os videoxogos cinemáticos de Quantic Dream lévanos a partituras orquestais tan belas como esta suite deste xogo no que tiñamos como actores a Elliot Page e a Willem Dafoe. 24. Cuphead, Floral Fury. Este xogo baseado na animación dos anos 40 e 50 ten unha banda sonora que é un luxo, tocando moitos paus do jazz, salsa e, como vedes aquí, un pouco de mambo. ¡Aúa! Xa que os xefes non lo van poñer difícil, polo menos ir ben bailados. Alguén dixo Pérez Prado? 23. Grandia 2, Grana Sanctuary, que inclúe o Adeus. Única peza nesta listaxe que está en portugués e que optou por esta versión máis íntima polo que transmite o seu órgano. É en momentos como este cando un RPG como Grandia gaña enteiros. 22. Shining Force 3, Sorrow. Con que pouquiño, apenas tres instrumentos, nos causa un desamparo esta melodía deste xogo de estratexia por quendas da Sega Saturn. Unha melodía que se vai retroalimentando para que aumente o pesar. 21. Parasite Eve, Theme of Aya. Yoko Shimomura é unha das que podería ter aparecido máis de dúas veces nesta listaxe. Neste caso, con esta melodía con toques de El Exorcista, preséntanos a protagonista deste xogo de monstruos que andaba un pouco a camiño entre o Resident Evil e os RPG. 20. Tetris, Game Boy, Taipa, Theme. A primeira aparición do que coñecemos case todos como o tema do Tetris apareceu na Game Boy adaptado por Hirokazu Tanaka. E está inspirado nunha das melodías da tradición rusa. 19. Persona 5 Life Will Change. E aquí a primeira das recomendacións que me fixéchedes na sección de reaccionando a bandas sonoras que entra este temón funky de Shoji Meguro do Persona 5. Que, como xa vos dixen, é un tema que está aquí pa molar. E quen diga que eses violíns non lle lembran a Jamiroquai, pois está mintindo. Mire que baixo. 18. Odin Sphere, tema principal, versión de orquesta. Probablemente un dos xogos máis fermosos de PlayStation 2, con ese aspecto de conto en relieve e que nos deixa esta peza principal que nos evoca o mundo de fantasía no que se basea o xogo. 17. Mega Man 2, Dr. Wily's Castle. E esta é outra das recomendacións que me fixéchedes por reaccionando a bandas sonoras. Outra vez, exprimindo a tope as catro canles da Nintendo, temos un tema que transmite frenetismo melodías que se van superpoñendo, transmiten esa loita contra o inimigo final que cada vez está máis preto. 16. Motorstorm Apocalypse, Apocalypse Here and Now. Curioso como se formou a banda sonora deste xogo. Primeiro se lle fixo un encargo a Klaus Badelt para que gravase música orquestal e logo entregou eses 10 minutos de música orquestal a varios artistas de música electrónica. Así que atopámonos drum and bass e dubstep sinfónico. 15. Sayonara Wild Hearts, Dead of Night. Espectacular xogo que é un álbum pop para xogar, realmente. Este é un dos momentos álxidos con esa batalla contra os lobos polo bosque e con esa caída no estribillo. Recomendabilísimo xogo. 14. Shenmue 1 e 2, Shenfa. Das sete pezas orquestais que acompañan a estos dous xogos. E que nos evocan a beleza da natureza na China. No segundo xogo atopamos a unha das personaxes que fará unha versión a capela deste tema. 13. Final Fantasy VIII, The Man with the Machine Gun. Non podía faltar Uematsu á cita con este ranking. E faino cun dos temas de batalla máis dinámicos e cun toque máis moderno que ten, xa que a ambientación do Final Fantasy VIII era futurista e non bebía tanto de elementos mediais como outras edicións anteriores. 12. Streets of Rage 4 Rising Up. Punto álxido desta banda sonora tamén moi bailable, que tiña un difícil reto para manter o nivel das anteriores bandas sonoras da saga. E estamos ante a peza máis melódica do disco e que ten este momento subidón, por eso se chama Rising Up, e ademais soa cando estamos subindo nun ascensor, así que mellor levado imposible. Así que veña, que rompe. ¡Arriba! 11. Sonic Adventure, Open Your Heart. Vos imaginade o que estar xogando cos Sonics da Mega Drive, con esas melodías tan agradables e bonitiñas, e que chegues a Dreamcast e che chanten esto nada máis encender o xogo. Impresionante e enérxico o que perpetra Jun Senoue coa súa banda Crash 40. 10. Gris, Gris parte 2. Superíntima banda sonora e ten aquí o seu fito grande cando estoupa soltando todas as emocións contidas ata ese momento. E outro escalafrío que me recorre outra vez que volvín a escoitar ese órgano elevarse. 9. Kingdom Hearts 2, Dearly Beloved. Unha revisión do tema que xa aparecía no 1, outra vez por Shoko Shimomura, que expande ese dibuxo de piano que é eterno. En este caso faino cunha delicadeza nos acompañamentos e arranxos que é unha delicia. 8. Streets of Rage 2, Dreamer. Os que coñezan a franquía dirán que é máis icónica Go Straight, e non lles digo que non, pero pa min esta paréceme aínda mellor por esa melodía que leva ese sinte. E por que non dicilo, esa base, ese ritmo, ese baixo. O que é seguramente a mellor banda sonora que temos na Mega Drive. 7. Sonic R, Can You Feel the Sunshine? Sonic non tuvo un Sonic normal na Sega Saturn, pero tuvo este Sonic R no que destaca por enriba de outra cousa a súa banda sonora cantada. Temas super bailables e vitalistas e que merecen unha escoita aínda que sexe sen xogalo. 6. Detroit Become Human, Kara's Theme. Quantic Dream volven á carga cunha banda sonora moi cinemática na que ten o seu punto álxido na angustia desta personaxe de Kara. E antes de chegar aos últimos cinco, imos comentar outras cancións que non entraron na lista, pero case. E agora sí, os cinco primeiros postos e comezan con subidón. 5. Sega Touring Car Championship So High. Os temas de Eurodance e trance que ten esta banda sonora do ano 97 contan con este temazo de Channel X, banda británica, que o poñía moi difícil centrarse en conducir. Tamén é certo que o xogo na versión de Saturn non se podía xogar moita cousa. O xogo conta con toda a banda sonora, así que por lo menos como CD audio estupendo. 4. Final Fantasy X To Zanarkand. Esta é a peza de piano coa que comeza o Final Fantasy X. Seguramente unha das pezas de piano máis influíntes no mundo dos videoxogos e que transmite unha calma e melancolía inigualables. De antes de ir ao número 3, quero que vos poñades en situación. Ano 95, estamos acostumados a escoitar as bandas sonoras de Mega Drive e Super Nintendo. Pensade, por exemplo, na primeira fase do Super Mario World ou do Sonic. Agora imaxinade coller este xogo e que na primeira fase comeza a soar isto. 3. Panzer Dragoon Flight. Este xogo de disparos a lomos dun dragón e que foi o xogo máis caro de producir no seu momento, Conta cunha banda sonora que ten tres temas orquestais. Entre eles, este que nos acompaña mentres surcamos un mar con ruínas emerxendo del. E ese ritmo de cabalo que nos anima a camiñar. Número 2. Burning Rangers, Angels with Burning Hearts. Espectacular carta de presentación para este xogo de bombeiros. Sí, xogo de bombeiros, e futurista ademais. Impresionante a sección de eventos. E cun estribillo moi pegañento. É para min un dos mellores solos de saxo da historia, de en todo o mundo, de toda música. E no número 1... Panzer Dragoon Saga Sona Miareru Exanchitu. Este RPG é unha das xoias perdidas que chegou ao final da Sega Saturn. E que pecha con esta peza orquestal que ten unha melodía que enganche e unhos arranxos que meten a tensión que precisa. Tremendo musicote! Pois xa que puiden velar porque se fixese unha lista en condicións, vou ir marchando para a Lobeira. Pois veña, bueno, xa sabedes, tedes a Fran da Lobeira Today, que tamén ten unha canle de YouTube, tamén anda polo Twitch, anda por todos lados, xa que se non o vedes, é máis fallo voso que del. Queda aquí na descripción a súa canle de YouTube. E xa sabedes, nós estamos tamén en todas as redes sociais como @recunchogamer, andamos tamén en Twitch, temos un podcast, un Discord, aquí abaixo na descripción tedes todiño. E xa estaría. Saúdos de Iago Gorrillo e coidadevos. Espera un. É o vídeo 41. Ai, todo de rollo pa esto.